Cofradía de Pescadores Virxen do Carme. A cofradía ahora mesmo debemos ser sobre uns 250 socios, máis ou menos. Por sectores temos o sector a pé, o sector de artes menores, que en artes menores están o que son as nazas de butrón, que é o que pescan anguía, os trasmallos que pescan choco, peixe, toda clase de peixe que quede nesa rede. Nos anguileiros, por exemplo, aí fijo que son 30 barcos, depois nos trasmallos son sobre uns 15 barcos. No marisqueo somos sobre 80 barcos, creo. Sí, sobre 80 barcos. Estamos vindo xa solo que a zona aquí do Cabalo, de toda a ría, son 120 barcos os que están vindo. E xa solo de Arcade creo que somos 80. Aquí estáse collendo que é maiormente japonesa, fina e unha pouca babosa. Tamén temos un tope de berberecho, pero o berberecho como que non hai. A ver, entre o marisqueo e a anguía son os dous sectores máis fuertes da cofradía. Aquí nestas pedras de aí de enfrente había moito caramuxo. Desapareceu. Foi como a ostra, como o berberecho. A ostra collena tamén, sabes, como a meixa igual, con angazos e así, pero tamén foi unha cousa que foi desaparecendo. Pois os ostricultores xa tiñan o que eran bateas, cando se empezou a meter xa a ostra en bateas, e depois aí xa é outra historia, xa a ostra xa se traía, xa a criaban na batea, ibas cambiando por tamaños, bueno, unha historia bastante grande. Moita xente está vindo ao mar, moita xente nova, moita xente que non tiña relación co mar, para nada. Ti traballas nun traballo duro como este tal, eu o que menos quero que meu fillo veña pa o mar. Prefiero que me estudie algo e tal e que pase do mar, non ter que complicarse aquí a cabeza con barcos, con historias. O mar tamén che ten que gustar, se non che gusta non vas a valer. Podes vir ao mellor ahora no Bran, que cando chega o inverno que haya temporales e que sea movida dura, xa vas a pensar, sabes, cando chegues aquí e mires, está lloviendo, non sei se saldrei ou tal, sabes, non... Cando a xente ti vas ao mar, punto, vas a facer o día, son esas horas que tens que estar aí e tal. Relevo generacional, a gran maioría dos ostricultores, que é o que te dicía antes, fillos e netos, claro, ahora da miña edad, a gran maioría serían netos, aquí non están. Somos moi poucos os que estamos aquí. Claro, antes ti viñas aquí a un barco, te quitabas a competencia mariñeira, eu como armador collía, enrolábate, punto, carril, xa tiñas traballo, no? Pero que agora tens que invertir casi 600, 500 pavos, dependendo dos cursos que che falten. Un rapaz novo que queira empezar no mar, como non lle den os pais ou, sabes, o sea, que a cousa está complicada. A ver, é que antes o mar estaba legislado pola Marina. Mentre estuvo a Marina, sí, tiñas aquel rollo que estabas acañado, pero eu miraba que os mariñeiros todos traballaban, e había peixe, había meixa, había de todo. Unha vez se quitou iso do medio, eu creo que foi todo fora. A cofradía é pois o que lle facilita aos mariñeiros é a venta de peixe, marisco, de todo o produto que se saca do que é da ría, bueno, aquí estamos dentro da enseada, ou se estamos fora en Rande, pois todo o peixe que se saque dai. Para vender en Vigo, por exemplo, tamén se lle facilitan pois as guías, os trámites, por exemplo, de Capitanía, por exemplo, que tens que ir a Capitanía para despachar o barco. Cada 2 anos, por exemplo, os da flote, toda a flote, xa non é por sectores, toda persona que está en barco, ese cada 2 anos ten que facer un reconocimiento médico. O sea, agora estamos metendo o doble do traballo que teñan a xente da oficina con estas historias de despachos e todo isto. Entón, para que están as administracións? Quitar as administracións? Todos estes traballos están facendo os 5 empleados que temos aquí,
Son 3 rapaces que temos na oficina, o biólogo, que tamén, dentro de ser biólogo, tamén axuda na oficina a movidas que el máis ou menos poida facer, unha gestora que nos está levando ao que é a gestión ahora nova da cofradía, que tamén, bueno, tuvemos aquí unha historia e tal, e cambiamos. Nada máis, son 5 personas ahora mesmo as que están. Aquí había casi 2.000 personas traballando. Mulleres, moitísimas. Todo ese mar era un vergel. A maneira de traballo era totalmente diferente da hora. Había meixa por todos lados, pero por todos lados, daba igual. Aparte mirabas o traballo, como facían cos sachos, aquello, tras, mirabas, eran líneas así, fan, e era pam, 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 e a meixa, pim, pam, pim, pam, pim, pam, por encima, ta. Era un traballo impresionante. A mí me molaba moito, me gustaba moito ver esa historia. A ver, a festa da ostra síguese facendo. Este ano non se fixo polo tema Covid, pero si, a festa da ostra faise unha cosa que se fai, é a festa da arcade, vamos. Bueno, depois con algún máis tamén falámoslo nalgún asunto xeral, facer o que é a festa do Mar o Prato, que mellor se cambia o nome, esa festa da Anguila outra vez, e facela no Bran porque ten máis turismo, ten un mellor tempo. Pois, cando foi o problema do Prestige, por exemplo, nós tiñamos aquí unha draga que era que nos movía area para mover as zonas e tal. No momento que foi esa historia do Prestige, igual que Cangas, Vigo, Moaña, toda esa zona que tiña máis de frente o rollo, barcos de aquí de Arcade, Cesantes, Vilaboa, saliron para baixo a buscar o chapapote. De feito, planeadoras, que tuvemos unha planadora de feito que marchou contra as pedras un día e partiu na mitad, un socio de aquí que ahora mesmo está jubilado. Son Juan Jesús Castellano Can. Juan Jesús. Bueno, a historia tendrá nese mural. Esa señora era unha señora que era compradora e mariscadora. Antes aquí, antes de haber un recheo, había sobre 150 viveiros de ostras e de ameixas que logo se mandaban do tren, non? Esa era unha das señoras que... Azoca. Sí, Azoca. Como Azoca había... Aquí, ao mellor, antes había 30 bateas de ostras. Primeiro houve as ostras naturales aquí, sobre fai 70, 80 anos, que foron desaparecendo. Despois se collen as ostras e metían en viveiros. Antes aquí se iba máis ás ostras que ás ameixas. Agora aquí se vai máis ás ameixas e ao marisqueo, digamos, que as ostras depois pasaron a ser as bateas, as bateas desapareceron por os cambios generacionais, claro. Isto foi fai, non sei, 30 anos ou así. Antes foi alá arriba, xa estaba o abuelo de Gonzalo, alá arriba, había outro secretario, era onde está a plaza do medio do pueblo, e antes estaba en Redondela, o sea, a cofradía de Arcade seccionouse da Redondela, non? Como se creou agora fai 10 anos a de Santa Cristina, non? Que era unha agrupación. Aquí, cando se botou a primeira area, foi do 78, foi con Vítor Moro, o sea que xa pasaron o CD, PSOE, Bloque, todo pasando. Cambio político, generacional, de todo. Antes do mar vivíase moito mellor, é dicir, ganaba tanto un señor que iba ao mar como un señor que traballaba da Pontesa. De feito, os de Citroën, os de Pontesa, collían un mes para ir ao mar. O sea, antes podías coller un barco e falabas co sargento, collías o barco, metíalo dun camión ou tal, levalo a Pontevedra, ou ibas por la ría, non? Agora cambiou, agora se pode ir a Bayona, é dicir, agora se pode ir a 50 km e non se vai a 8 km. O sea, os de Puente Sampaio, que son do Ayuntamiento de Pontevedra, por exemplo, non van a Pontevedra. Antes íbanse só 6 meses, pero ganábase o suficiente para vivir todo o ano. Sí, os recheos usen todos, usen Bouzas, eu acordome do recheo de Bouzas, que había ostras, había ameixas, ali onde estaban os coches de Citroën. E iso era unha zona, aquí hubo un recheo, en Rande hubo recheos, é dicir, por a parte de abaixo de Rande hubo recheos onde está todas as conserveras. E aquí igual, aquí onde está, aquí Renoios ao mar, o que sei, pois, ao mellor 2 km cuadrados, ao mellor, antes o mar chegaba aquela casa que hai aí arriba. Ahora onde está a depuradora, onde están os parques, onde está, iso foi todo relleno. Que importa
50 ou 100 familias en Vigo ou 100 de mariñeiros. O que importa son as empresas grandes, Citroën, os pueblos que teñen un paseo, funciona todo así. Con ser máis cantidad de xente, iba toda a familia. É dicir, iba túa nai, túa abuela e o rapaz cando estaba vacacións. Entón, por exemplo, ser unha María Mala, pois agora está todo dividido por bollas, daqui para aí non pasas e tal. As mulleres son máis os homens, sempre hai enfrentamiento. As cofradías, antes non, antes como a muller iba ao mar e o home iba ao mar, o home, por exemplo, pois viña a María Mala, daba miches a muller, que daba ser un pouco máis do barco, porque ela iba a pé, non? Había máis, iba máis as familias. É dicir, agora como está máis por carnés, por tal, hai menos compañerismo, hai máis egoísmo, que gánase menos, claro, cando se gana menos é peor ambiente. Aquí, que sepeu, só hai un caso de unha que vai do barco, non vai ao barco porque vai ás anguilas, cando vai ao marisqueo sempre vai, e cando vai a Cangas, a Moañas, ou cando vai a Bayona vai con outro porque non, é dicir, sempre é do ámbito familiar. Estaba o abuelo do meu, de Gonzalo Reynoso, chamábase Camilo Castellano. Camilo Castellano. Estaba o Ramado, que se chamaba Manuel Pazos Vázquez. Estuvo Luis Rubianes Rey. Estuvo Rita Míguez, non sei que. E agora está Gonzalo Reynoso, creo que 5 ou 6, non sei.